Ola, son Teresa Pillado e fago parte da Través Editora. A Través é o carimbo editorial da AGAL, Asociación Galega da Lingua, e substitúe desde 2010 a antiga GAL Editora. Na actualidade, somos o único selo galego que publica únicamente na ortografía ligada con Fluente cos demais países da lusofonía. Contamos con 5 coleccións a través das letras, onde publicamos textos literarios, a través da lingua, pensada para ensaios lingüísticos e filolóxicos, a través de Nós, que é unha colección onde se publican textos ligados de alguna maneira coa Galiza, e a través das Ideas, onde se publican ensaios que non teñen a ver nin con temas lingüísticos nin con temas nacionais, e por último, a máis recente colección Alicerces, dirixida por Teresa Moure, onde as autoras publican ensaios divulgativos, breves, pero moi concisos, sobre temas nos quais son especialistas. Durante estes 10 anos de proxecto, publicamos xa máis de 100 libros e contamos cun vasto catálogo de autoras. Cuanto ao futuro, gostaríamos de continuar no nivel de publicacións e tamén continuarmos a ser un referente en cuestións lingüísticas e filolóxicas, mas tamén un referente para a comunidade editora lusófona. Da nosa obra recentemente publicada, gostaría de destacar 2 libros da colección A Través de Nós: A evolución histórica dos límites da Galiza, de Xosé Manuel Barbosa, e Un país a la gallega, de Beatriz Busto Miramontes. O primeiro é un ensaio onde o historiador indaga sobre os factores sociais, políticos, económicos e relixiosos que se entrecruzaron na Galiza e que tiveron como consecuencia a expansión e delimitación do territorio da Idade Media. Podemos anunciar un segundo volume neste 2021 que prolongará a pesquisa até os tempos actuais. Un país a la gallega, de Beatriz Busto, é unha obra que alerta sobre como a Galiza se cociñou a través do folclore durante o réxime franquista e como o país foi apresentado e vendido como básico e primitivo. Gostaría de referir agora algúns textos da nosa colección a través das letras. 7 días con Elisa, de Óscar Serra Gómez, A tribo que conserva o lume, de Teresa Moure, e Tempo tardade, de Raquel Miragallo. 7 días con Elisa é un romance que, aínda que se desenvolve no rural galego, como moitos dos romances da nosa literatura, cualquier outro elemento dificilmente se encontrará noutro texto, xa que as protagonistas, Elisa e Amalia, son 2 mulleres idosas que durante unha semana non paran de viver aventuras totalmente estapafúrdicas. A tribo que conserva o lume, de Teresa Moure, é un romance de suspense cheo de sorpresas no cual Lía Pereira e Marlene Reinosa comezan sendo as investigacións para deitar luz sobre a inesperada morte de Thomas Dinger, un lingüista especializado na lingua potawatomi. E por último, Tempo tardade, de Raquel Miragalla, é tamén un romance, mas que nada ten a ver cos 2 anteriores. Nel, Branca volta á casa familiar, que é a mesma casa na cual pasou a súa infancia, e volta depois da morte da súa nai. Decide pasar alí algúns días para se reencontrar co lugar e, de chofre, remexendo entre gavetas e armarios, encontra unha serie de envelopes con cartas do seu tío Serafín, do cual nunca se falou moito na súa casa. Comeza entón unha pesquisa para descubrir o que aconteceu na súa familia anos atrás. Podo revelar que nos próximos meses teremos novidades como a historia da danza contemporánea na Galiza, de Afonso Becerra, autor que xa ten publicado connosco un alicerce sobre a dramaturxía. Publicaremos tamén Apelidos da Galiza, Portugal e o Brasil, de Diego Bernal Rico, autor de Portugués do Brasil, o Galego Tropical. Daremos o prelo tamén 2 alicerces, un de Paula Carballeira, que se incorpora con este libro ao noso catálogo de autoras. Este alicerce tratará sobre a narrativa oral e, por outra parte, teremos tamén un alicerce de Isabel Rey, autora xa do noso catálogo, que publicou un relato en Abadesa o Idicer,
Neste caso, ela publicará sobre a guitarra. Tamén publicaremos un libro de Rebeca Baceiredo sobre filosofía e tecnoloxía. Esta autora xa nos apresentou unha a través con animais de estimazón e bestas de compañía. E verán tamén unha reedición do noso primeiro libro sobre Fernando Pessoa, escrito por Carlos Taibo, Parecía non pisar o chan. Estas son só algunhas das novidades do 2021. Obrigada e boas leituras.